Ola, chegou o momento de falarche sobre o proceso de compostaxe doméstico. Estou emocionada porque quero romper mitos, quero que saibas que realmente non é un proceso complicado, senón todo o contrario, é un proceso tremendamente satisfactorio. Falareiche da forma máis sinxela de facer compost na casa, para poder motivarte e convidarte a levar a cabo este proceso na túa casa. Para empezar necesitamos o espazo. O espazo, o recomendable é que seña un lugar na finca onde teñas opción de semisombra e permita traballar nel o suficiente como para poder voltear a pila de compost de vez en cando. Precisamos tamén unha lona de plástico e a materia orgánica que queremos engadir. 3 ingredientes principais. Tamén existe a opción de ter unha composteira que, de feito, o Concello de Santiago de Compostela pode facilitar, se a solicitades. Nesta composteira, pois, o proceso é o mesmo que nunha pila de compostaxe, pero en situacións máis controladas. O que temos que pensar é, primeiro, poñer unha capa de material seco e despois engadir unha capa de material fresco. Estos dous ingredientes serán a clave para levar a cabo todo o proceso. Entón é importante comprender en que consiste cada un deles. Pois, a parte de material fresco, chámase a parte de material que engadimos que ten maior cantidade de humidade e ademais tamén maior aporte de nitróxeno. Temos que pensar en restos de froitas, restos de verdura ou restos da nosa cociña que sen orgánicos poden ir a pila de compost e será un material excelente para despois obter o noso compost de calidade. Tamén podemos pensar en engadir, por exemplo, erva recén cortada, cando está aínda verde, ou restos da nosa propia horta, cando acaba a colleita e temos que cambiar a ubicación das plantas. Despois está o material seco. O material seco é aquel que, como o nome indica, ten menor cantidade de humidade e además ten un gran aporte de carbono. Resumindo, cal sería? Pois serían os restos de poda, os restos de follas secas, incluso podemos empregar cartón, sempre cando non teña ningún plástico nin tintas así que vexamos que poidan contaminar. Desta forma, mezclando ambas fraccións, a seca e a verde, vamos a poder facer este proceso de compostaxe. Este proceso ocurre en aproximadamente 6 meses para obter a primeira volta de compost maduro. A estimación do tempo, en realidade, depende moitísimo de canto decidas prestarlle atención á pila do compost ou á composteira. Realmente hai 3 factores clave para facer que o proceso ocorra de forma máis óptima. Son simplemente 3 recomendacións finais. A primeira delas é asegurarnos de que a pila de compost ten aireación. A verdade é que isto é un pouco rompementes, porque a veces pensamos airear enfría, pero en realidade é o contrario. Cando aireamos a pila de compost, o que estamos facendo é mesturar mellor a fracción de materia húmida e a fracción de materia seca, de forma que a actividade microbiolóxica incrementase e fai que incluso a temperatura suba, de forma que estaremos acelerando o proceso. Se queremos ter un compost de calidade en menor tempo, pois eu recomendaría, por exemplo, unha vez a semana aproveitar a remexer a pila de compost ou volteala para así acelerar o proceso. O seguinte factor que hai que ter en conta é a humidade. A pila de compost debe estar sempre húmida. Se vemos que a nosa pila de compost empeza a estar seca, deberemos engadir un pouco de auga. É sinxelo de regular. Nos apreciamos co tacto, por exemplo, debemos coller unha parte da nosa pila e comprobar que non está demasiado húmida nin demasiado seca. A clave é que cando apretamos non gotee. Temos a aireación, a humidade e, por último, quería mencionar o tema da temperatura. Coa temperatura, o importante é asegurarnos de que a pila sí que chega a un punto no que colle calor. É moi difícil facer mal o proceso de compostaxe, aínda que soltei moitísima información de repente, se o pensas son 4 trucos que hai que ter un pouco presentes, pero non requiren unha gran cantidade de tempo pola túa parte. Se decides apostar pola compostaxe doméstica, facilitaremosche máis información en formato de manuais e sempre estará disponible esta liña de asesoramento para resolver calqueira dúbida. Agora deixovos e continuamos no próximo vídeo, onde falaremos destas dúbidas precisamente máis frecuentes.